O secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, participou na celebración do 30 aniversario da apertura do Museo Valle Inclán, nun acto no que se presentou o libro A Torre dos Valle Bermúdez no Caramiñal e a exposición coas láminas orixinais que se incluen neste ensaio histórico. Anxo Lorenzo estivo acompañado polo alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, persoal do museo e membros da corporación. A exposición sobre a riqueza en arquitectura e deseño da Torre Bermúdez compónse dunha serie de láminas de auga tinta, de buxos arqueolóxicos de alta calidade e de perfección técnica, creados polo recoñecido artista cuntiense Héctor Picallo. Durante a presentación das obras, Picallo explicou o meticuloso traballo realizado coa colaboración de Antonio e Begoña. Despois, aparte de que había elementos, ou hai elementos que son estéticamente sublimes, comentaba hai un momento, por exemplo, hai un anxo, hai un elemento decorativo, que unha das, bueno, as plumas, cada unha das súas as dese anxo, pousan sobre cada un dos estamios dunha flor que está labrada nunha destas ventás laterais que dan cara esta rúa. Despois, tamén había que, evidentemente, debuxar todas as ventás, todas as portas, fixéronse basicamente a escala, eu teño un defecto animal, que son de ciencias, despois tiran máis letras, pero é así, non? Grazas a ter estudiado cousas vinculadas á arquitectura, bueno, son enxeñeiro, pois o que fixen foi escalar absolutamente todos os elementos que me interesaban ou que nos interesaban para despois reproducilos a escala, borrar todas as liñas accesorias que non nos servían para despois identificar fácilmente os elementos e pintar todo absolutamente a man alzada. Durante o acto presentouse tamén o libro A Torre dos Valle Bermúdez no Caramiñal, un ensaio histórico sobre os 500 anos do edificio, realizado polo director do museo Antonio González Millán. Pero cando empezas a reunir os datos suficientes e esos datos teñen un fío argumental, teñen un guión, convén plasmalos nun libro, non solamente para sabelos ti, porque sería un xesto egoísta, tú estudiases nun sistema público de formación e, polo tanto, o teu destino tamén, o teu conhecemento, debe ser compartido co público. Senón, o conhecemento non ten interés, polo menos particularmente para quen está falando. Si un sabe, pero non comunica, para que sirve? Para que non te leves para a tumba levar os datos. O interesante era facer un libro que quede nas bibliotecas e sabemos que non vai a quedar nas bibliotecas porque xa antes de facer o libro xa se pedían datos históricos, xa a Wikipedia ten datos históricos da torre, xa os escolares fan cursos ou fan traballiños xa sobre o patrimonio e sobre esta torre actualmente no noso concello e entón digamos que eso é bonito, que o patrimonio se empece a vivir. O secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, deu conta da importancia desta obra e tamén do Museo Valle Inclán da Pobra, do cal destacou que se trata posiblemente do Museo Valle Inclaniano máis antigo de España. Caso, estamos falando desta torre dos Bermúdez Valle, dos Valle Bermúdez, onde estamos nun recinto, nun espazo de 500 anos de existencia, que non é pouca cousa, e efectivamente, como comentaba agora Antonio, un museo que ten polo pouco 30 anos, pero se chegamos ese ano 1980, cando se empeza a idear e a edificar o que despois será este Museo Valle Inclán, pois estamos falando case de 40 anos, seguramente o Museo Valle Inclaniano, teño ese dato aquí, pero bueno, tampouco quero dicirlo, non vai a ser que meta pata, pero creo que é o Museo Valle Inclaniano máis antigo de España, e, desde logo, este debe usar tamén o primeiro museo da comarca, non? É dicir, da comarca desta comarca na que estamos, non? Polo tanto, é un museo con historia, é un espazo territorial, un territorio con historia, é un museo pioneiro dentro dos espazos museísticos dedicado ao Valle Inclán, e, desde logo, é un museo que para a comarca na que estamos ten que ser precisamente por esa originalidade. Anxo Lorenzo loou a importancia do ensaio e as láminas presentadas. De maio, o día dos museos, pois eu creo que é unha boa oportunidade, como comentaba moi ben Antonio, de presentar esta obra, de presentar este traballo que eu coincido no carácter referencial que vai ter a partir de agora, un traballo que ten dúas partes, como acabamos de escoitar, ten ese ensaio histórico que fixo que é da autoría de Antonio González Millán, seguramente a persoa que mellor coñece esta casa,
na que estamos, non só porque sexa o director dela, senón porque ten un traballo feito importante de moitos anos de investigación e de coñecemento da historia deste recinto e de todas as súas características artísticas, arquitectónicas, etc. Non? Un traballo que se complementa con esas láminas, con esas 40 láminas que fixo Heitor Picallo, unhas láminas bastante orixinais, como se non as coñecedes, agora teremos a ocasión de ver a exposición, e onde ademais eu destacaría, como veredes a continuación, que ademais das láminas hai unha tipografía bastante orixinal e bastante curiosa. Pola súa banda, o alcalde da Pobra falou sobre a importancia de dar a coñecer o museo os fondos que alberga entre os visitantes, pero tamén entre os veciños. Importantísimo libros como este, porque un museo, pensamos, eu penso personalmente, que debe ser accesible para todo o mundo. Debe estar esa pequena frase que falamos, ese parágrafo que aparece o típico da Wikipedia, que aparece nas guías turísticas, debe haber pois, unidades didácticas a disposición dos institutos que nos visitan. Pode haber vídeos, pode haber moitas formas de transmitir os seus contidos e o seu valor, e este pois, é un par de personas que realmente teñen un interés maior e que desexan conocer en profundidade este valor, con máis profundidade, non? Este valor tan importante que temos. Espero que sexan moitos os veciños e veciñas da Pobra que se molesten, porque despois tamén é importante que cando nos visiten sepamos o valor que temos aquí na Pobra para darlle a coñecer a xente que nos ven a visitar. Ao finalizar o acto, agasallouse con un libro sobre a Torre Bermúdez a todos os asistentes.